Hoxe, na nosa colaboración con Lugo Me Gusta, veño a falar con Xoán Vila, que está expoñendo este mes de decembro e tamén no principio do ano que ven, na Escola Politécnica Superior, onde estamos agora mesmo, no MIL, no Pazo de Orbán e tamén na SECAL. Quero aproveitar para que coñezamos un pouco máis a Xoán, a súa traxectoria e estas exposicións. Así que, Xoán, o primeiro que che pregunto é pola túa traxectoria artística. Moi ben, Guido. É unha pregunta que me gusta moito porque creo que qualquer xornalista debe facer esa pregunta. A miña formación artística naceu xa fai moito tempo. A cultura popular, os valores humanos é a seña de identidade que caracterizan a miña obra. O soporte que utilizo é sempre madeira de castiñeiro autóctono nosa e a partir de aí doulle unha segunda oportunidade ao castiñeiro. Claro, volvo a dicir que os valores humanos, os sentimentos, esas pequenas cousas que caracterizan o día a día o ser humano, iso é o que intento pasar da teoría á práctica e é a mensaxe que lanzo, a correa de transmisión que teñen todas e cada unha das miñas obras. Bueno, pois agora conectando con Lugo, Xoán, xa que é un dos meus artistas lucenses favoritos, quero preguntarche como consideras que influe o teu ser lucense na túa obra, concretamente, ademais, és de Romeán. Gracias, Guido, por ser así. Si, son de Romeán, é un artista, un escultor, no meu caso particular, eu creo que necesita alimentarse do material que ten o seu entorno. Acabas de dices ben que son de Romeán. En torno, cerca de Romeán, hai moitos castiñeiros autóctonos. Hai moitos castiñeiros que secaron e eu quero darlles unha nova vida. Quero reciclar. Quero que... hai unha lei física moi importante que dice que a materia ni se crea ni se destruye, transfórmase. Eu quero lle dar ao castiñeiro unha segunda vida. Quero que cando se acabe eu transformala en obra de arte. Non sei se consigo ou non, aí están as miñas exposicións, aí o público terá que decir o que teña que decir. Pois, Xoán, agora, para que ninguén se perda ninguna destas tres posibilidades que ten para visitar a túa obra no que queda de ano no principio do que ven, fálanos un pouco de todas elas. Ben, a primeira exposición que se inaugurou, que tuvo lugar o día 3 de outubro, foi no MIL, leva por título Un día calquera. Imaginémonos o que pode pasar en un día calquera, porque cualquier día é bo. A segunda é na Escola de Enxeñería Técnica Agrícola que leva por título Imagínate que eres un castiñeiro nun bosque. Parece un título moi suxerente e aí está, espero que a xente lle guste. E tamén, hoxe, SECAL, a través do Lugo Monumental, tamén levou a cabo unha exposición no casco histórico de Lugo, que tuvo tamén contar que a miña presencia é que a miña obra está exposta no Pazo de Orbán.